xa o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Moitas grazas e novos días a todos. En primeiro lugar, pido disculpas por chegar tarde. Neste caso, a responsabilidade compartida, porque tivemos unha roda de prensa no Consello que acabou ás 2:35 minutos. Por tanto, lamento non poder chegar a hora prevista. En segundo lugar, toca, porque ademais non solamente é necesario, senón que é sentido a testemunha e as felicitacións e os parabéns a un periodista maduro, a un periodista que dedicou toda a súa vida a intentar mellorar os medios de comunicación e de unha forma moi especial, boa parte da súa vida, de acordo coa biografía de Cabaleiro, a mellorar os medios públicos. Quero agradecer esta invitación que se ten feito de forma continuada durante os últimos 13 anos, o cual significa que xa me aceptades como animal de compañía nas vosas reunións e, por lo tanto, agradezo moito poder estar aquí, ainda que sempre falar nun micro produce certa intimidación. O feito de que falar diante de tantos periodistas pois produce máis intimidación todavía, pero, en fin, a este deporte de alto risco xa estamos acostumbrados, por lo menos os que nos dedicamos á xestión das cousas públicas desde fai moito tempo. Hai un artigo de Maneiro titulado Tiempo de paradojas. Nese artículo mostraba o seu asombro polas cousas que sucedían daquela. Hai máis ou menos un lustro que se publicou o artigo Tiempo de paradojas, e dende aquela hoxe se multiplicaron exponencialmente como especies invasoras que desperzaban o que semellaba como autóctono. En algúns aspectos da nosa contorna o paradóxico xa é normal e o normal é paradóxico. Como fan os bons periodistas, o autor daquele comentario intentaba condensar nos caracteres o que ele consideraba como paradoxa do momento. Este premio, na opinión do xurado, e creo que compartido por todos, non é un premio paradóxico. É un premio en base a unos méritos obtidos, como se dixo, con bastante esforzo nos seus orixes, con bastante determinación durante toda a súa carreira e con bastante entrega a poñer en valor e a construir un medio de comunicación que non existía, que era a CRTVG. Eu creo que Arturo comprendeu a Galicia, veu que nos albores da autonomía, do autogoberno, que agora precisamente celebramos 40 anos do mesmo, era necesario completar o autogoberno con os medios públicos que emitisen as 24 horas en galego. Somos unha comunidade con lingua propia, sabíamos perfectamente, ainda que non intuíamos o impacto da globalización daquela, sabíamos, creo, os que crearon a televisión alá por 84-85, que o idioma iba a ser preservado non solamente nas aulas, non solamente por a nosa cultura, senón tamén a través do medio de comunicación, radio e televisión, que contase o que sucede na lingua propia de Galicia de forma continua e constante. Supoño que non foi fácil construir unha radio e televisión pública daquela, estamos falando da década dos 80, supoño que non foi fácil desde o punto de vista das tensións presupuestarias e económicas que supoñía incrementalmente unha plantilla non menor, buscar xornalistas que quixeran facer isto en galego, nunha organización que non sabía, supoño, daquela se iba a durar moito ou pouco. A pesar disso, pois, o feito verdade é que iso é unha obra que acompaña o autogoberno galego de forma constante e continua durante todas estas décadas. Galicia sería distinta sin acompañar a televisión galega, absolutamente. O galego, por suposto. Sin embargo, pois, hoxe creo que, basicamente, sempre hai excepcións, por suposto, a xente está bastante satisfeita con ese feito de poder sintonizar unha emisora, varias emisoras, porque xa hai máis un cable da radio, e tamén escoitar nunha televisión o que ocurre en calquer barrio, en calquer aldea, en calquer lugar do país. Un pobo, unha terra, unha fala, necesitaba, na miña opinión, tamén un medio de comunicación.
un medio de comunicación que contase o que pasaba institucionalmente no país, pero tamén o que pasaba con carácter xeral, o que sentíamos galegos, o que pensábamos galegos, o que celebraba, o que festechaban os problemas, os sucesos, en definitiva, todas as dificultades da vida. Certamente teñen vostedes unha profesión e unha devoción que é presa doada para os mitómanos. Poucas tan repetidas como a de periodista solitario intrépido que, bueno, fai o que considera oportuno e que automáticamente o bota o aire, xa sexa na radio ou nas imaxes de televisión ou nunha xornal escrito, e non sabe cales son os destinatarios, nin quen o a ler, nin quen van a interpretar os que o leen. En definitiva, bueno, este é unha especie de moderno Quixote que, bueno, o seu traballo é un traballo que ten unha onda expansiva que non sabe moi ben onde acaba, nin o impacto que pode ter nos destinatarios. Eu non vou a ser quen discuta este estereotipo, porque creo que é certo. E, se me permiten, para finalizar, creo que tamén a política sufre de certa mistificación. O xornalismo galego ten no seu haber un logro moito máis importante, que é a construción de un país que vivira séculos incomunicado. Incomunicado pola situación orográfica do mesmo, e tamén incomunicado porque, bueno, non había un medio que fora capaz, en imaxes, de trasladar o que estaba ocurrindo en Olla e simultaneamente en Monterrey, pasando polos Ancares e baixando á rúa principal de Vigo. Bueno, simplemente porque non o tiñamos. Tiñamos un canle autonómico da televisión española, incipiente, pero en ningún caso emitíamos como se emitiu na TVG, agora 24 horas de forma ininterrumpida. Pois ben, creo que hai unha opinión pública vigorosa, crítica, tolerante, con distintas sensibilidades, como calquera de vostedes teñen. Están homenaxeando a unha mesma persona que ten o seu criterio, é importante na vida ter un criterio sobre casi todo, porque xa leva vivindo bastante tempo, leva traballando e vendo de todo e escutando de todo, como un xornalista tan senior como Maneiro. Pois eu creo que os medios de comunicación galegos comunican. Creo que comunican porque ás veces hai medios de comunicación que incomunican, sobre todo os que están baseados en mentiras, en falsedades. E como agora, pois calquer pode escribir o que lle pete, sobre todo nas redes, pois é moi bo ter un canle de comunicación ou varios canles de comunicación. E ocorre algo semollante na política, porque hai algúns que nos se dedican á política que fan e outros que desfan. Unos que dialogan e outros que monologan. Bueno, por eso sempre a política e o periodismo ten unha relación, na miña opinión, bastante intensa, non? E para finalizar as paradoxas, dende a perspectiva política, que é da que falo eu, non se me podría falar a mí dunha profesión como o periodismo, pois esas paradoxas que escribía Maneiro apunto unha propia destes tempos, que é a transformación dos políticos en xornalistas. Unha cosa que a mí, de logo, nos últimos instantes, nas últimas semanas, me ten moi interesado. Eu non sei se no micro das tertulias, onde participan os que fai días eran políticos, pois manteñen exactamente o que decían no micro dos políticos. Eu supoño que serían un pouco máis tolerantes cando se fala de portas giratorias e empezar a traballar inmediatamente despois de deixar un cargo nunha empresa da que non tiñas ninguna relación cando estabas no cargo. Supoño que algunhas cousas esos políticos metidos a xornalistas deberían de matizar, porque creo que é bo para a política e tamén para o xornalismo. Por iso, como vostedes comprenderán, os políticos, cando estamos na política, decimos unhas cousas, e cando baixamos a realidade, pois o mellor, eso xa non é o mesmo, incluso pode ser contradictorio, ou diametralmente oposto, pero lle toca aos periodistas relatar o que ocurre con estas paradoxas das que iniciaba Maneiro fai algún tempo. Eu me sento moi satisfeito poder estar aquí. Agradezo moito que se me siga invitando, que siga podendo decir
o que penso non para formar un titular, porque o titular é de Maneiro e inteligentemente non quixo dar ningún, pero aquí están os 37 titulares dos 37 compañeros de profesión que fixeron este libro, e os políticos que estamos rápidos a ler. Entón, mirei o nome dos que levei dous sustos, non? Un tal Manuel Fraga, automáticamente Manuel Fraga Carou, tranquilicei. Despois, como leo rápido, leí unha tal Ana Pontón, pero non, é Ana Peón. Dixe, non, son todos periodistas, non hai políticos, e, por tanto, felicito aos 37 compañeros que quixeron dar unha homenaxe a este coruñés que traballou e que creo que fixo con carácter xeral no servicio ao seu país, porque ao final do final o importante é o balance que faz por os demais, non o balance que faz por ti mesmo. Finalizo agradecendo a presencia de editora del Progreso, os directores dos medios de comunicación que serán cita aquí, que chegarán tarde a redacción, tamén os responsables da CRTVG que aquí se atopan, e xa periodistas senior que viviron e disfrutaron durante tanto tempo falando dos políticos, que, bueno, agora só leio aquí, que desde logo non amenazo con pasar no xornalismo cando me vaya, aínda que espero que sexan vostedes benignos comigo, porque eso realmente non é ninguna porta xiratoria. Comenzando moito. Hasta aquí, muchas gracias a todos, parabéns ao premiado, gracias María por convidarme. Coidádemos moito, gozade do xantar, que xa é hora, que na acompaña e ata o ano que ven. Bueno, gracias a todos. Antes, despois, dime, María, que despois do xantar, se lles parece, tomamos unha foto de familia, tanto o Consello Asesor da APG como os membros da Xunta Directiva. Graciñas, que